Hola, bueno amigos, estamos en familia, nunca me he dicho, ¿verdad? Algunos pues conozco, otros pues me son familiares, ¿no? Y estamos hoy aquí pues para presentar en Colla a película Un trabajador do século XX que se fixo a partir das memorias autobiográficas de meu pai, Manuel Barros. As memorias foron editadas pola Federación e pola Fundación desde marzo de Comisións Obreiras no ano 2007. O título é Un rapaz de aldea, memorias dun traballador 1918-1976. Bueno, de meu pai, algúns vos acordades, verdad? Por lo que vexo aquí, e escribiu despois de xubilarse nos anos 80 de Hijos de J. Barreras as memorias en castelao número 36. Bueno, nos tiñamos unha casa no barrio antigo de Colla, que estaba no camiño que ía dende a rúa Quintela ata Tomás Alonso, pasando por o que se chama Esturáns, que nos chamábamos o barrio chino. Vos acordades, non? Pois aquela casiña, que era da miña boa, nos fixemos unha nova nos anos 50 con algún material que meu pai traía de Barreras, e aquela casiña estaba donde hoxe está a guardería infantil que se chama, que está detrás máis perto da Rúa Estrada, non me acordo o nome que ten esa guardería, por aí. E bueno, logo cando vin, se fixo o polígono de Colla, como decíamos naqueles anos, pois a nos nos deu, como a moitos de vos dos que estades aquí, unha casa, a Caixa de Aforros de Vigo, que é donde decía nos anos 80 meu pai escribiu en 800 folios as súas memorias na Avenida de Castelao número 36. Bueno, meu pai foi un traballador de Barreras, grueiro, nunca escribira nada, por lo tanto costoulle moito, pero tamén disfrutou moito con esas historias da súa nenez, da súa mocedade, xa de maior aquí en Colla, que nunca pensou que serían publicadas. Decíanos, isto queda para vos, esa espontaneidade, esa sinceridade de Rapaz da Aldea, que como se chaman as memorias, pois é o que lle dá un atractivo moi grande, xunto co feito de que Manuel Barros era un traballador común, non? Decir, un traballador, decidimos titular a película Un traballador do século XX, como tantos, en Vigo, en Galicia, en fin, no mundo occidental, no século pasado, común, pero con conciencia social, con conciencia de clases adquirida cando era neno e adolescente no barrio de Coruxo, e logo xa en Hijos de J. Barreras, pois xunto con os obreiros que sobreviviran á represión da dictadura en 1936 e que reconstruíron, sabes pouco, o movimento obreiro a súa maneira xa desde principios dos anos 40 para conectarse despois con movimento guerrilleiro actuando de puntos de apoio para a guerrilla antifranquista que seguiu a Segunda Guerra Mundial. Neste período, xa cara o ano 1949, meu pai, conectado co Partido Comunista en Hijos de J. Barreras,
pois, en fin, colaboraban con darlle publicidade, sobre todo o esforzo das guerrillas en Galicia, e é cando conta na película, pensando nunha posible represión que era especialmente dura naquela época, aínda que permaneceu sendo dura moitas décadas posteriores, pois fixo un buraco para esconderse, que é o primeiro recordo infantil que eu teño, vamos, menos que infantil, 3 anos tiña, de meu pai facendo un buraco para esconderse, si viña inocente del, para esconderse si viña a policía. Por lo tanto, foi unha persona que apoiou sempre os esforzos, un traballador que apoiou sempre os esforzos de loita polas melloras dos traballadores contra a dictadura, hasta que a transición y remata en 1976 as súas memorias xa nas portas do cambio da dictadura á democracia en España. En realidad, nas súas memorias fala moito de vida diaria, da dureza da vida diaria para os traballadores na posguerra, da fame, da miseria, do traballo sin dereito algún, concretamente en Hijos de J. Barrera. É unha historia, polo tanto, un traballador común, unha historia moi común en aqueles anos, das que había que guardar na memoria e que y a través da memoria que ten que pasar a nosa historia. Steve Sclé, un cineasta inglés, neste momento xubilado da BBC, que naquela época, nos anos que 90 estivo en Vigo, posteriormente tamén, no, pois, bueno, un contacto conmigo cando presentamos as memorias na Casa do Libro de Vigo, pois acordamos eso, empezar a gravar o acto de presentación do libro, e aí saiu unha película documental que é a que os seguimos pasar aquí. Financiada pola TVG, hai que decir que non chegou a emitirse desde que terminouse de facer a película no ano 2009 ata hoxendía. Pasaron 5 anos, non se estreou todavía na Televisión de Galicia, non sabemos por qué. A verdade é que a película... A verdade é que a película, como me decían cando fixemos a primeira estrela no Marco de Vigo en febreiro, me decían que non molesta a ninguén, e se molesta a ninguén, a alguén, é porque realmente vive no pasado, non vive neste presente. Esta é unha historia que hai que recuperar. Steve Sclé fixo un traballo magnífico, a película se ve moi rápido e, bueno, ten moitas virtudes. Probablemente, para os que vivimos aquela época, pois, a emoción que compartimos os que estamos vendo a película, ¿verdad? Justamente porque trátase de unha persoa que non se destacou especialmente, o cal dificultaría ao mellor esa identificación, senón que, en definitiva, é a historia que podía ser a historia de calquera dos vosos pais ou calquera dos vosos avós. Eso é o que lle dá un carácter universal. Por lo tanto, creo que para os que vimos aquela época é moi importante, e para os máis novos é a maneira de saber a historia que ten este barrio e o papel que xogou Colla na reconstrucción do movimento sindical e na posguerra despois do franquismo e na loita contra a dictadura, por vivir aquí neste barrio, pois, os traballadores de empresas tan importantes como Barreras, como Santo Domingo, como Freire, como Rimán e como Citrón tamén, Entón, é unha historia social que desconhece, témome, pois, a inmensa maioría da xente moza
que vivo a vivir para aquí o que vinieron a vivir simplemente de otros lugares, incluso fuera de Vigo, que fueron menos conflictivos para el franquismo, donde a lo mejor no hubo esos movimientos sociales y esos movimientos de lucha antifranquista como en el caso de Colla. Pero bueno, si ellos no están aquí, o eran por internet, porque esta película, pues nun par de meses xa ten uns 800 visualizacións en YouTube, ¿verdad? Y terá miles, estou convencido, porque aos que vivimos aquella época pues nos gusta recordar aquelas loitas y como superamos esa trampa mortal que para todos los galegos españoles foi a dictadura de Franco, e para os que agora despertan a unha conciencia social e unha conciencia política porque se enteran que hai unha historia detrás importante, ¿no? Hai algo das memorias que non está na película porque dura media hora e non se podía meter todo, pero que é importante para os veciños de Colla, e é que meu pai conta como él e outros veciños organizaron a finais dos anos 60 un movimento en Colla para impedir que as autoridades franquistas levaran aos veciños de Colla a unhas barracas en Puseiros. A Caixa da Foro de Vigo tiña xa a intención de facer o que daquela se chamaba o polígono de Colla, e en aquelas circunstancias onde se tiña o seu apoio para unha iniciativa, neste caso urbanística, da autoridade política, pois daba igual o que pensara a xente, ¿no? Pois cavilaron resolver do xeito máis barato posible o problema dos veciños cuxas casas había que derribar, mandándoos a Puseiros a vivir nunhas barracas que sobraba de algún evento de tipo religioso que se celebrara en Santiago de Compostela. Meu pai e un grupo de veciños, mulleres, moitas delas, pois se manifestaron, se movilizaron coa axuda do párroco de San Martín de Colla nese momento, que deu cobertura a esa movilización e se conseguiu coa presión que a cada unha das familias lle dera casas nos edificios primeiros que se fixeron na Caixa de Aforros. Esas familias, pois en día, os seus descendentes, xa neste momento, viven pois, na Avenida Castelao, na Rúa da Estrada, en fin, todas esas casas, aquí mismo, perto de aquí, as casas primeiras que fixo a Caixa de Aforros de Vigo. Esa batalla de Collas se conta nas memorias, deixamos un exemplar aquí para a parroquia de Cristo da Victoria, ¿no? Nada máis, eu agradecer a comunidade cristiá de base de Cristo da Victoria e a propia parroquia de que nos deixaran este local para facer un acto que, ante todo, é un acto sentimental. É dicir, non podíamos, por Manolo, seguir coa promoción da película Un traballador do século XX sin pasar por Colla, non? Non sei se hai alguén de oficina dos dereitos sociais, non? Por aquí, pero igual, nos dá igual. O importante, a mellor, é que existen, ¿no? Non que estean presentes en este acto de recordo histórico, ¿no? E eu creo que é un orgullo para os que vivimos en Colla dende que nacimos, ata no meu caso, que me fun a vivir hai 20 anos para Santiago de Compostela, para un orgullo leer nos medios que en Colla se está producindo un fenómeno de autoorganización social, que é a Oficina de Dereitos Sociais, que, en fin, que sirve de modelo para outros, como recentemente recordaban dende a Coruña, de como
organizar as loitas sociais no século XXI, ¿verdad? Nun momento onde estamos vivindo as consecuencias dramáticas de unha política de austeridade e que nos pon patas arriba grande parte das conquistas que os traballadores do século XX conseguiron con sudor e lágrimas ao longo de tantos tempos. Por lo tanto, enhorabuena, veciños de Colla, por esta parroquia, por estes movimentos sociais do século XX, XXI, e máis nada. Vamos para coller impulso, ver esta historia individual, pero que é colectiva do século XX, onde que aconteceu en Colla, na maior parte dos que aquí se van contar. Nada máis e moitas gracias.